Cada galego consome ao ano máis de 50 kilos de carne. Haberá para todos? Mercados sen gando foráneo, polos confinados. E agora os porcos no punto de mira. A peste porcina consolida a treboada perfecta pros gandeiros. Que está pasando? Hai perigo real? Este Nadal, cada animal no seu curral? Oxe, no quen anda aí? Alarma e preocupación, e non é para menos entre os gandeiros do noso país. De contado vemos que está pasando coa nosa cabana gandeira e daremos todas as claves desa peste porcina africana que xa chegou aquí a España. Moi boa tarde, benvidas, benvidos ao Quen Anda Aí. Moi boa tarde, Beatriz Manjón. Hola Raquel, hola a todos, benvidos ao programa máis hermético da Televisión de Galicia. Aquí non deixamos pasar nin gripes, nin pestes, nin correntes de Groenlandia. Outra cousa xa son as contas corrientes, non? Ui, pero e esta banda sonora tan solemne? Que? Ai, que non é cousa túa. No, tú non ten nada que ver comigo. Vamos, sonriendo, has dicho mi nombre. ¿En dónde? En la arena he dejado mi barca. ¿Junto a quién? Esto como... Junto a ti. ¿Qué? Buscaré otro mar. Oye, qué Queridos raro hermanos y todo. hermanas, nos hemos reunido aquí en este día de Pentecostés para aprobar... Padre Poi, que vos parece o que estamos aquí montando, Estou alucinando. A mí pareceme ben, a verdade, pero Estamos- o que non sei é por qué. Unha nova religión prácticamente. Esta é a igrexa do Quen Anda Aí, temos o Padre Poi. Queremos alcanzar a indulgencia. Ahí viene el papito. Bum, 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 bum. Que vedes que unha iglesia relaxada. Padre Poi, por exemplo, para alcanzar a indulgencia aquí, que precisaríamos? Bueno, en nuestra iglesia, para alcanzar a indulgencia, en primer lugar, non hai que falar mal de ninguén. Non estou señalando a nadie. A mí non me gusta, como padre deste rebaño de ovejas blancas e negras. E que máis? O que non me gusta é que fale mal de ninguén para alcanzar el paraíso, que simplemente é unha cuestión mental, unha cuestión nosa. Por favor, daos la mano, abrazaos, hacer el amor todas las noches si tenéis pareja, si no es como tener un compañero de piso. Vale, entonces, o que digo é, porque el amor se hace. Entonces, o que tedes que facer é falar ben das personas, bañarse en agua bendita. Perdón, Padre Poi, que teño aquí a Ramón asentindo a Carmela, pero Ramón dixo, hai que facer el amor, e dixo Ramón, sí. Sí. Porque os feligreses teñen palabra tamén. Sí que temos palabra. Para alcanzar a indulgencia, usted que cree que temos que facer aquí nesta iglesia? Pois o amor. O amor. Carmela, O amor é paz e nada máis. É nada máis, É vivir a vida. Nesta O amor iglesia é real. seguimos moi ben. Estamos a favor del amor. Estamos a favor del amor. Fernando de Mari Por favor. tamén. Sí, paz e amor. Paz e amor. Isto é a iglesia do amor, Non sei, nos gustanos toda esta mensaxe de amor e de paz, e estamos Pero de do acordo, amor é pero... un pouco autopublicitario, non, Bueno, eu David? sempre tiro polo meu canto podo, xa sabedes. Pero que David estás- Amor. Ay, David Sí, Amor, sí. qué bonito es el amor. Estás a voltas co da Tengo un indulgencia e todo gozo iso? en mi alma A grande. ver, Isto que está A ver, que isto ten todo o Un sentido que non toñito xa. toleamos aínda aquí no Quen Anda Aí. Isto ver. é porque nunha parroquia de Carballo naceu a Milagrosiña, que é como para alcanzar a indulgencia e hai que danche un diploma, como de bo devoto. Como e hai a que cumprir- Compostela. Parecido, pero en Carballo. En vez de ir a Santiago, que ir a Carballo. Entonces ali, e cumprindo unha serie de requisitos, pues entreganche este diploma de bo devoto e alcanzar. Entonces nós aquí dicimos, pues montamos la nosa, verdad, Padre Por Poi? supuesto. Y ya te digo, básicamente portarse bien. Ahora, en estas datas tan especiales que estamos viviendo, queridos hermanos y hermanas, devotos, Mira. devotas de zapatillas y de chanclas. E de Botox tamén. Y de Botox también. Qué curioso, Fernando vai facer de niño Jesús no Belén, verdad? No Xa Belén. estamos repartindo os papéis para o nacemento. Bueno, pois non vos preocupedes porque penso que non imos ter problema con isto das bendicións, que hoxe temos a un convidado de excepción, está a piques de chegar, Antón Rúa, o cura de Santo Andrés de Teixido, nin máis nin menos, Pero de verdade, o bo, ningunha pantochada destas. Oye, un respeto, Padre Pero Poi, por favor. Seguro por que nos favor, pode por favor. bendecir a todos e co beneplácito de todos os presentes, de todos os devotos e con todas as bendicións, agora que xa estamos todos en amor e compañía aquí reunidos. Arrancamos o programa? Amén, amén, Sí, amén. amén, veña, pois arrancamos o programa. Podéis... Vimos ata Carballo para coñecer a Milagrosiña, un novo diploma para todos aqueles devotos que gañen a indulxencia, algo así como a compostelana, pero sen peregrinaxe. Imos visitar a súa capela.
Don Xosé, antes de entrar na Capela da Milagrosa, hai cousas xa por aquí por fora que temos que comentar. Tratamos de que esta capilla sea un pouco a casiña da Virxe, e todos estes elementos forman parte e son fruto da devoción do pueblo. Chama a atención a fonte que tedes aquí, que xa recibe ca imaxe da Milagrosa, non? Sí, a fonte da Milagrosa de Carballo, porque se te fixas está sobre un carballo de pedra, polas súas mans salen as gracias da bendición do Señor, e os 7 caños que son os 7 sacramentos son esa piscina que é a iglesia. E sen esquecer o mural, ese mural xigante. Ese mural xigante porque Carballo distínguese un pouco por derribar muros con pintura, e este mural aí está acollendo a todo Carballo dicindo na Milagrosa bendiza as familias e os enfermos. Agora sí, estamos dentro da Capela da Milagrosa, fermosísima. Foi unha promesa que un matrimonio que había aquí, Ramón e Basilisa, ela estaba moi enferma, era maestra, era labrador daqui, e no ano 1912 ela síntese curada por unha gracia especial da Virxen, entón construíron esta capela. Con motivo dos 100 anos solicitamos ao Vaticano un ano xubilar mariano que se nos concedeu. Estamos acostumados a coñecer a compostelana, a muxiana. Aquí tedes a Milagrosiña, que é exactamente? Isto non é como a Compostela, nin a Pedronía, nin a Muxiana, non hai que camiñar. O único que ten que facer é visitar a capilla, rezar ante a imaxe da Virxen e logo facer unha obra de misericordia. É sencillamente un diploma que titulamos a Milagrosiña porque ten ese denominación garimosa e de fillo pequeno. A facer méritos a ver se nos intan a todos. Comezamos aquí a nosa mesa de laretar. Hoxe temos a Poñito de Poi, xa en papel de Toñito. No, pero son espiritual, somos espíritus encarnados, así que vou decir, as boas tardes nos de Dios. Bueno, non sei se iso lle correspondería máis ben facelo a Antón Rúa, párroco de Santo Andrés de Dixido. Moi boa tarde, benvido. Este está titulado. No autorizada. Bueno, estábamos vendo esta iniciativa da Milagrosiña, non sei que che parece, isto de acadar unha serie de condicións para acadar esa indulxencia, ir cumprindo. Estes son xubileos puntuais que son concede Roma, pídenselle como neste caso que é o centenario da fundación dunha capela. Isto ven dunha tradición moi antigua en Israel, que era o gran xubileo, que era unha cousa moi boa, que non me acordo agora, xa hai moito que estudiei, cando pasaban X anos, os israelitas volvían a distribuir a terra entre todos, e así non había pobres nin ricos. Porque iban acumulando unhos e outros iban quedando sin nada. Eso ahora non pasa. O gran... Non, pois non era mala cousa. Non era mala cousa mesmo volver a repartir. Que se facía, empezábase de cero. Entón o xubileo era unha alegría, xúbilo, daí ven o xúbilo. E o xubileo na iglesia, agora estamos co xubileo romano, da tumba de Pedro, nosotros o xubileo que máis conocemos é o xubileo de Santiago, o Ano Santo. Cada vez que cae en domingo a festa do Ano Santo, por unha concesión especial, pois concedes o privilexio de que indo á catedral, pois pódense ganar as indulxencias, indulxencia plenaria, confesándose e asistindo á misa e ofrecendo unha oración polo Papa. Nós, precisamente, en San Andrés de Teixido, temos a concesión de que San Andrés pódese ganar o xubileo romano. En San Andrés de Teixido, na miña diócesis, na Virgen dos Milagros de Saavedra, que a outra Virgen dos Milagros non é a mesma, é a mesma Virgen, pero é unha advocación un pouco distinta, e máis na catedral e na concatedral de Ferrol. E na archidiócese de Santiago, que é onde estamos nosotros, me parece que é a catedral, a Virxen da Barca e a Virxen dos Milagros da Amil. Non sei se me quedou así. E o Corpiño non? Me parece que non. Ai, bueno, se é de Lugo, non sei. No, o Corpiño é Pontevedra, pero é que eu acordo moito de estar ofrecidos ali. O Corpiño íbase camiñando. É diócesis de Lugo. Pertence a diócesis de Lugo, vale, vale. Pero non sei na diócesis de Lugo, a verdad que non sei que distribuíuse así para que a xente puidera ganar as indulxencias dunha maneira máis fácil. Sí, pois non había que facer moitos kilómetros. Porque un que fora de cerca ainda bueno. Para que fora fácil, sobre todo xente maior ou xente... Estamos moi necesitados de indulxencias? Pois, cada un saberá das súas, e Dios sabe de todos. Pero en xeral, como sociedade? Sí, vamos a ver. Eu recomendeina moito en San Andrés,
por exemplo, que en Galicia somos moi amigos de rezar polos difuntos, todos temos xente aló. Eu, por exemplo, teño máis xente no outro mundo xa que neste. Ofrecer unha indulxencia plenaria por un difunto. Tú se lle quixeche ben a alguén, ben, ofreces unha indulxencia. Eu quero ofrecer isto pola alma de meu pai, de miña mãe, de quen seña, e ofrécela ali en San Andrés de Teixido ou donde sexa. Sexa por nós ou polos que marcharon? Claro, a indulxencia sempre son para outros ou pode ser para un mesmo? Pode ser tamén para un mesmo, non? O pasa que canto dura? Vamos a ver. Que período de caducidade Canto convalida, non? Claro. Queres saber se hai que renovar, claro. Ese é o tesouro espiritual da Iglesia que se aplica a personas en concreto. Vale. Que bonito ese xesto de pedilo polos demais. En domingo tamén tivestes a celebración do voso do San Andrés de Teixido. Do San Andrés, penso que foi este ano ben especial, non? A xente estaba como moi motivada, moi alegre, sí. fixo moi bon tempo, que xa é moi raro porque ali chove. Os últimos anos que caeu o fin de semana chovía como a que na tira caldeiros. Aí tamén mérito de indulxencia, porque non é tan fácil ir. Aquilo non é indulxencia calquera. Indulxencia superior. Claro. Porque en San Andrés temos un problema, que non hai onde abrigarse. Tú se chove ou te metes na iglesia ou na taberna. Bueno. E estes últimos anos, houve un ano que viñeron 31 autobuses, que non sei como veñen, porque a carretera é moi estreitiña. Sí, sí. Levamos pedindo que non la amañen, que non la amplíen, hai moitos anos, E que se enche antes? A taberna ou a igrexa? A taberna ou na iglesia, se non colles nun sitio, tens que coller no outro. Hai que se repartir, non? Claro, Como se poda. fai uns anos foi tremendo, porque a xente metíase na iglesia, e chegou un momento que empezaron a saltar para o presbiterio, e a un compañeiro meu, que se finou este ano, penso que non era vello, deulle un ataque de ansiedade. Porque se viñan as mulleres para encima de nosotros, vos son a muller, e eu non lle puña a mão encima de las patas, levantaste. Normal. Non hai costumbre. Non hai costumbre. Si foras un músico de rock, vías que eso era normal. Sí, pero ali non somos músicos de rock. Non ten ese problema. Faltaría, ti derecho ansiedade se non se votan a ti. Iso dá ansiedade, cando o público non se vota un, dá ansiedade. De todas formas, eso, a igrexa é o templo da espiritualidade e a taberna é o templo da sabiduría. Así que son dous templos moi potentes. Home, son dous sitios necesarios. Dous moi necesarios. Claro, complementarios. O outro día viñeron a San Andrés para a cuestión de potenciar o tren ali en Ferrolterra, porque creo que está de capa caída, e eu comparaba xe facede polo tren ahora que podedes, que non vos pase como as tabernas dos pueblos, que eu por onde funde cura foron quedando os pueblos sin taberna. Sí. É donde te xuntas. Sí, é un centro total de... A xente empezou a ir reunión comprar as social. grandes superficies, ao inferno, e as tabernas non compraba naide. Fritíronos a impuestos, e acabáronse as tabernas. E agora, que era onde nos xuntábamos, onde tomábamos un vaso de viño, onde se aprendía un conto, onde se pasaba o tempo e te encontrabas cos veciños, agora a cousa máis triste que hai é unha parroquia sin taberna. É que antes nacían así Por eso as que ten a parroquias. súa... Facías a taberna, redor da taberna, iban facendo outras casas. Sí, señor. Eu recordo unha parroquia ali cerca de onde son eu, que se chama San Adriano, que tiñan, a mellor 6 ou 7 tabernas. Fóramos un ano, fixéramos unha comparsa dun troido, e recorréramos o San Adriano, que está ao pé de Río Torto. Sí, Tuveche tú ali unha moza que te conocín eu a ti. Aquí todo se sabe. Aquí todo se Non hai sabe. onde esconderse. Foi un cura de Río Torto 3 anos. Vale. Entonces... E tú conoces por ali. Sí. Pois, baixando por San Adriano, todas as tabernas cheas de xente. Entrábamos ali, íbamos tocar a gaita, unhas rapazas bailar, sacáramos aquel ano polo entroido 18.000 pesetas. Caramba! Nas tabernas, viña unha muller bailando, tiña 90 e pico de anos, xa morreu hai moitos anos. Pasaban, pois ainda tocábamos outra pieza, outra, e volvía a vella a pasar a cesta, volvíamos a ganar unha presada de carta. Veña de taberna en taberna. Eran tempos, claro, porque agora todo iso... Hoxe queda unha. Claro. Claro, esas tabernas Pois imos- ademais que tiñan todos os alimentos, que era a taberna que tiña o teléfono, É verdade, que éramos podías pasos, chamar éramos aí, pasos, sí, aquel que sí, estaba sí. botón Sí, rojo, que che verde. costaba un paso, un peso. Sí, que non sabías ti como sumaban de a calle de hoxe. Aquí seguro que hai xente que se acorda dos pasos. non? Hombre, Sí. se temos que Ya nos volver aqueles escoitando aí. tempos, ahora que estamos cos sácate de- teléfonos. Non, imos centrarnos no presente. Imos falar agora da autorización do Vaticano para beatificar a estradense Paterna. Supostamente, os seus restos están na igrexa de San Xiao de Arnois. Antón, que milagres fixo Paterna? Vamos a ver, eu os milagros que fixo Paterna non o sei. Que Pero- boas accións. O sea, sabe das miñas mozas, pero non sabe dos milagros paternos. sei da vida deste. Sabe isto que lle interesa. Que boas accións. Non? Sí, mira, ese é un fenómeno que ocurriu en Galicia no século X, pero bueno, entre a alta e a baixa edad media aí,
que as casas señoriales ou os guerreiros da Reconquista, cando se retiraban, tiñan un mosteiro fundado, é dicir, é unha realidade que está moi extendida por toda Galicia, e entraban no mosteiro. Fundábano, deixaban parte dos seus bens aí, e incluso se santificaban aí. Claro, un mosteiro, hoxe diz, meterte nun convento, que tal? Claro, vosotros fixaivos nun mundo semi-salvaxe, que era a Edad Media. É dicir, o convento era unha pequena cidade, donde había o canto gregoriano, donde había os retablos, as iglesias eran un ámbito celestial, vamos a ver, con luces, con dourados, con música sacra, con comida, as horas canónicas, con boa comida. Boa comida. Con comida, é dicir, aí é hora e labora. A sabiduría. Aí traballa, e a sabiduría, que é onde se guardaron, que desa hora falase pouco, donde se guardou, sobre todo no norte de Europa, pois os códices coa sabiduría antigua. Por Xangal e todo por aló, que se non fostes, recoméndovolo en Suiza. Tanta xente que fostes a Suiza. No pico de Suiza hai un mosteiro... Ali vas a deixar os cartos e volves. Fantástico. Si, para ir de vacacións non vale. Eu fun porque tiña ali uns amigos. Pero ves unhas bibliotecas magníficas que tuveron escondidas nos quintos infernos e naide foi a elas, naide as destrozou, gracias a Dios. Pois estes mosteiros proliferaron por Galicia. Eran mosteiros familiares. Eu teño ali tamén, cerca donde son eu, hai un mosteiro de Vilanova de Lourenzá, que foi fundado por un guerreiro da Reconquista, ten o seu sepulcro, igual que Paterna. O noso chamanlle santo, foi canonizado polo povo, que é o conde santo de Vilanova, sonavos algo. Temos un sepulcro paleocristiano do século V, que se non fostis velo, ide, que vos ha chamar a atención. Naquela época, un elemento de prestixio era enterrarte nun sepulcro paleocristiano. O Cid Campeador, o fundador do condado de Castela, estaban en San Pedro das Lanzas, despois trouxeronos para Covarrubias, me parece, e o noso conde santo ten o seu sepulcro. O de Paterna, polo que vexo, era un sepulcro moito máis humilde, pero foi unha persona... É que na estrada non nos gusta presumir. No, xente que... Foi unha persona que cuidou da xente, non que envelou para que non estiveran enfermos. Vamos a ver, eran xente que practicaban a filantropía, é dicir, iso emana da espiritualidade cristiana. Pero é moi curioso que era a madriña de San Pedro de Mezonzo. Está relacionada co obispo Sisnando, non sei se era un sobrinho, se que era, e ela e Mailo Home, que non me acordo como lle chamaban, foron os fundadores de Sobrado dos Monxes. Anda. Eran xente que sementaban cultura e sementaban agricultura e sementaban un pouco ben-estar. E ao mesmo tempo santificáronse eles nesa vida. Bueno, pois haberá que estar Xente moi venerable, pendentes, cando non? menos, xente venerable. Galicia. Desa inminente beatificación, veremos se se cumpre, A ver, ojalá que seña comentarémolo. inminente, porque unha beatificación... Leva o seu tempo, Leva non? moitos Leva o seu recovecos. tempo. Bueno, pero xa se iniciaron os trámites, por dicirlo de algún xeito, Sí. e iso sempre será un bo sinal. Pasamos agora a falar dun tema un chisquiño máis mundano, se vos parece, porque hoxe martes produciuse un accidente de tráfico en Cospeito por un motivo ben curioso. Vaya susto, Un porco de máis de 200 kilos escapou dun remolque e cruzouse cun vehículo no que viaxaban ademais dúas persoas e pouca broma porque resultaron feridas, aínda que de levidade. Nas redes hai varias teorías de como se puido escapar o porquiño dese remolque, non sei cal tendes vos, como se puido dar este acontecemento, Toñito? Bueno, pobres animais. Sí. Sí, bueno, eu sabedes a miña opinión, eu creo que a cosificación dos animais é un gran error e aí estámoslo pagando ahora, gripes aviares, ahora esta peste porcina, tal. Eso está claro que non responde aos propios animais, responde a como nós os tratamos. Entonces eu creo que está ben, pois eu creo que hai que ter unha alimentación completa, pero podíase facer moitísimo mellor, tratar con máis respeto aos nosos irmáns animais, porque eu sou moi de San Francisco, padre, eu sempre... De feito, eu estuve nunha escola de monxas, Sagrado Corazón de Jesús, e chegou unha vez un franciscano e estuve incluso no mosteiro de Muros, de Montelouro, incluso unha temporada, porque eu sou moi dos animales. E eu creo que ese é o problema, que non os tratamos como se foran cousas e tal, e pasa isto, mira, os animais como van a escapar? Un accidente, mira como os levan, que De todos os xeitos, aquí facemos unha nova tráxica e Estados Unidos aí levanos a dianteira. Estados Unidos foi unha película, foi Rebelión en la Granja. De como escapaban os animales todos. Unha novela. Claro. E Pois aquí... eu creo que isto temos que empezar a cambiar a conciencia de como tratar a industria cárnica, como tratar a sociedade aos animais, porque sabes que cada vez hai menos biodiversidade de animais, están máis e hai estes problemas. Pero non entramos polo áruto. Ahora, por exemplo, están acabando co que é o autoconsumo.
Por exemplo, hai que acabar cas galiñas, agora acaban cos cochos, hai peste. Non hai que ser catastrofista, non hai que acabalas, hai que registralas, que non está mal, Hai que vixialas. para que non pasen estas cousas, que son trámites bastante sinxelos. Bastante sinxelos. A chegar un día que non has ter unha dúcia de ovos para comer, que has ter que ir compralas a donde seña. E aos cochos tamén. Bueno, como a mí dicía- dame moita pena eso. Sí. Como dicía Porque- Toñito, as enfermidades están asediando o gando, a gripe aviar, a dermatose nodular, a peste porcina. Imos ver a situación con Raquel Atanes. Eso tiñan que controlar. Efectivamente, Beatriz, dermatose nodular, gripe aviaria, peste porcina africana son algúns deses nomes aos que nos fomos facendo a forza nas últimas semanas. Enfermidades animais que están a orde do día por diferentes razóns e que desataron todas as alarmas ante a súa expansión. Imos repasalas, se vos parece, porque é ben curioso ver o avance de cada unha delas. A noticia, neste caso, era recibida con ánimo estes días porque reabren as feiras de gando en Galicia tras 5 semanas de peche por esa dermatose nodular contagiosa. A Xunta confirma que as feiras e mercados volverán a abrir a partir desta mesma semana. Hoxe, de feito, pois xa se celebrou unha das máis importantes da nosa comunidade, a famosísima de Silleda. O peche aplicarase como unha medida preventiva e prorrogouse ata en 2 ocasións ata finais deste pasado mes de novembro. Apuntar que se permitirán únicamente as transaccións de animais procedentes de granxas galegas e de todo bovino que entre en Galicia deberá cumprir eses 21 días de corentena na explotación de destino. Os animais xa presentes na granxa tamén deberán guardar este mesmo período e realizaránse desinfeccións obrigatorias. Todas estas restriccións manteránse polo menos ata finais de ano, cando se avaliará de algún xeito se é necesario prorrogalas ou se non. Todo isto segundo evolucione a enfermidade, por suposto, así que haberá que ilo vendo día a día. Pero non é a dermatose nodular o único quebradeiro de cabeza dos nosos gandeiros. A crise, a grandísima crise por esa gripe aviar tamén é unha realidade. Ata o de agora xa se sacrificaron en España máis de 2,7 millóns de galiñas. E aínda que en Galicia pois non é a nosa comunidade máis afectada, as medidas sí que nos afectaron, por suposto. Marcada nese calendario a data do 20 de xaneiro, 11 municipios galegos confinaron as súas galiñas. A obrigatoriedade de manter as aves en espazos pechadas comezou neses concellos declarados como zonas de especial risco. Xa o 10 de novembro, co incremento deste risco, un total de 40 municipios galegos quedaron afectados. As galiñas debían estar confinadas ou protegidas e a súa alimentación debía facerse sempre en interiores. Prohibiuse tamén criar patos ou gansos xunto con outras aves, usar paxaros como reclamo e levar aves a feiras ou a exhibicións. Este confinamento manterase vixente ata novo aviso, mentres o Ministerio pois non revise o nivel de risco e autorice o seu levantamento, por suposto.